Pouco a pouco, os ximnasios e as piscinas van retomando a súa normalidade. Despois de meses pechados, cada vez son máis as persoas que se achegan ata estes centros, recuperando así a súa confianza e retomando a actividade física. Sí, a pandemia o que nos expuxo un pouquiño foi esta situación de concienciación. Ao final estamos 3 meses cerrados en 2020 e a recuperación paulatina pois nos mostra que necesitamos movernos e a xente se dá conta de que a actividade física é unha parte importante nas súas vidas, na conciliación familiar, porque ao final os rapaces tamén necesitan mobilizarse e na socialización, porque ao final non só é un punto de onde fago actividade física, sino tamén un punto de encontro onde veño cos amigos, veño con miña familia e podemos casar as dúas cousas, a socialización e o traballo de cuidado da saúde. A mellora da situación epidemiolóxica, o ritmo alto de vacinación e a rebaixa dos niveis de restriccións axudan tamén a esta recuperación. A raíz da vacunación e un poquinho das noticias que vamos vendo na modificación das restriccións, pois vemos que a evolución dos abonados na instalación e os accesos pois se va mellorando e a verdade que bueno, é un impulso positivo para nós, porque vemos que se vai superando un poquinho a situación anterior. Os ximnasios e as piscinas seguen a ser lugares seguros, onde se cumpre escrupulosamente coas medidas hixiénico-sanitarias en vigor, polo que se pode realizar actividade física sen ningún medo ao contagio. Nese aspecto nos seguimos exactamente igual coas restriccións que nos marcan, coas medidas que nos marcan, intentamos ser o máis estrictos posible no seu cumprimento e hasta que nos indiquen o contrario nos seguiremos exactamente igual. Son medidas moi boas, porque nos meses que tuvemos de pandemia non tuvemos ningún caso, señal de que os procesos que temos aplicados son efectivos e seguimos igual, non hai ninguna modificación e iso ao final tamén transmite seguridade aos usuarios. Moitas destas instalacións aproveitan agora tamén esa mellora dos datos para aumentar os seus servizos e renovar as súas ofertas. A operativa do centro vai recuperando un poquinho de normalidade en canto a uso de servizos, recuperamos o spa, recuperamos as cascadas na piscina pequena, a apertura de saunas. Neste mes de setembro temos unha promoción para incentivar aos usuarios que retomen outra vez a actividade física, temos a matrícula gratuita, e aparte temos unha promoción que fai que é o 2x1, é dicir, disfrutan de 2 meses e fan o pagamento dunha sola cuota. E visto, xa non hai excusas, polo que só resta apuntarse e facer deporte. A túa saúde está en xogo.